o Partido Popular! Hai que ser... Qué fatalidad, que la madre de Rajoy no pudiera abortar. Junta de Galicia, recorte y privatiza. Yo lo siento por ella. Puestos de trabajo, no PP. Habitualmente es vocativo. ¡Dictadura popular! ¡Hay rematar! ¡Hay rematar! ¡La dictadura popular! PP, escoita, a costa heroica! ¡Crise social! ¡Campaña capital! ¡A crise social! ¡Campaña capital! ¡A crise social! Teñamos presente que chámese como se chame a Unión Europea é, sin dúbida, unha ruína para o povo galego, porque Europa non é ni máis nin menos que expresión da ditadura dos mercaderes. De forma sádica, o Partido Popular continúa coas súas medidas iniciadas no seu día xa polo PSOE de socializar as perdas dos bancos, sendo cada vez máis certo que non estamos en crise. Estamos ante un saqueo que o talón fora, o Partido Popular hipotecará de novo o noso futuro e fará de novo sen legitimidade democrática alguna e sen ningún tipo de respaldo popular. Uns orzamentos que as únicas verdades que teñen son a conxelación dos salarios dos empregados públicos, a perda do poder adquisitivo das pensións, a baixada das partidas en investimento público, en políticas sociais, para fomento do emprego. Son uns orzamentos que consagran os inxustos recortes aprobados no mes de xullo contra os parados e as paradas. A única verdade destes orzamentos é que traerán máis paro, máis empobrecimento e un xeralizado empobrecimento dos salarios e un aprofundimento da crise pola caída do PIB e do emprego que eles mesmos recoñecen. Anúncianse nestes orzamentos un novo plan de reformas, que xa sabemos no que consiste, en seguir privatizando os sectores públicos, nunha nova reforma laboral e nun novo estacazo ás pensións,
suprimindo a xubilación parcial e facéndose efectiva a xubilación aos 67 anos. Cara a convocatoria electoral do próximo 21 de outubro. Pola contra, nestes orzamentos medran de forma espectacular os cartos para pagar os intereses da débeda pública, 40.000 millóns de euros. Miseria e paro para o povo, pero garantías atadas e ben atadas para os causantes da crise e da débeda pública, que son os especuladores e a gran banca. E non pode ser de outro xeito. Xa deixaron estas garantías atadas e instalados nas mentiras e nas sumisións a Rajoy, aplauden o maltrato que Galicia recibe nestes orzamentos como nova prova de que Feijóo é sin dúbida o pior presidente da Xunta que houve na historia de Galicia. Nin levantamento do veto, nin dique flotante para o naval de Ferrol, nin solución para o naval da Ría de Vigo, nin recoñecimento dunha tarifa eléctrica galega que garanta un emprego para Alcoa na Coruña. Uns orzamentos do Estado que adican 0 euros con xogos de palabras, segue sen dar as solucións necesarias para que se manteñan todos os postos de traballo en Alcoa na Coruña e a actividade industrial do aluminio, que é unha industria básica e clave do noso país. É unha forma evidente, obscena e descarada de como se retrata o Partido Popular cando leva de número 1 pola provincia da Coruña a conselleira de Traballo, a Beatriz Mato, férrea defensora da reforma laboral, férrea defensora da deslocalización e causante directa que hoxe teñamos nas nosas rúas perto de 300.000 parados e paradas no noso país. Non lle tremou a mão, nin pestañeou precisamente para que teñamos neste momento situacións como as que recentemente padecimos no peche e no despedimento masivo de traballadoras en Mafeco ou do peche de Mesa Trasfilería. Contra o paro! Contra a obreira! Contra o paro! Contra a obreira! Contra o paro! Contra a obreira! Contra o paro! Esta conselleira de Traballo tamén é a culpável do desmantelamento da lei de dependencia, da privatización dos servicios sociais, das escolas infantís e dos centros de día. Está claro que ante este panorama, desde logo a CIGA, non imos calar, ímolo dicir ben alto e ben claro. Temos que parar ao Partido Popular. Non podemos ser suicidas, non podemos ser masocas. Temos que combatir a quen vai directamente contra nós, contra os postos de traballo e contra os direitos sociais.
tras derrubar esta prisión, batamos no lume sagrado, reinos dun mundo mellor. Axuntémonos todos e a loita final. Oxe